Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes a todos, benvidos a Xogo Bonito, Tempo de Deporte, aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdo a Ramón González, con Matías Nicieza, como sempre, o control de son, Fátima Ríos, ao cargo das redes sociais, e Manuel Gil, programando este programa para que poidades non só velo, non só escoitalo, sino velo tamén na canle de YouTube do Pescado Rubén. Bueno, fin de semana, con dobre desplazamento para o Pescado Rubén, con dúas visitas, ademais, de máxima exigencia. O equipo feminino rematará a primeira volta da División de Honra na pista do Alcorcón, mentres que o cadro masculino vaise medir ao filial del Pozo Murcia, que actualmente é a colíder da segunda división xunto ao Barça B. Temos con nós, como sempre, convidados para falar deses partidos. Hoxe falaremos do partido do equipo feminino con Judith Pedreira. Boas tardes. Buenas tardes. E temos con nós tamén a Elder González. Boas tardes, Elder. Buenas tardes. Para falar dese partido contra el Pozo Ciudad de Murcia. Imos empezar polas rapazas, imos empezar por ese Alcorcón Pescado Rubén. Será o domingo o partido no pabillón de Los Cantos a 1 da tarde. Como dicíamos, examen de dificultade para o equipo que adestran Julio Delgado máis Iván Cao Lucas na pista do quinto clasificado. Ten 29 puntos ao Alcorcón, 5 menos que as burelesas. Por agora o conxunto madrileño ganou 5 dos seus 7 partidos no Polideportivo de Los Cantos, e as únicas derrotas diante da súa afección na primeira xornada fronte ao Ourense en Vialia e no seu último encontro na casa contra o Jimbe Roldán. Por lo tanto, só colleitou derrotas diante da afección ante equipos de alto nivel da zona alta. Na pasada fin de semana impúxose no derbi ao Leganés por 1-2. Falamos do Alcorcón, un bloque plagado de xogadoras de calidade. Por decir algúns datos, o club que máis xogadoras achegou á selección española no torneo 4 Nacións que se disputou a finais do 2017. Case a metade do plantel, 5 futbolistas foron convocadas por Aricia Murel, a porteira Belén, Isa García, Anita Luján, Irene e a pivote galega Vanessa Otelo, que é a segunda mellor realizadora da liga con 15 tantos por detrás de Cilene e igualada con Lara. Judith, dito así, con tantas xogadoras internacionais, o Alcorcón asusta un poquinho, non? Sí, Así de entrada. siempre fue un equipo con jugadoras de mucha calidad, de mucha técnica, y es un equipo muy difícil, sobre todo allí en su pista, pero bueno, vamos a ir a por todas y esperemos que vengan los 3 puntos para Burela. Cales son un poquinho as xogadoras clave no Alcorcón? Como bien dijiste tú, Anita Luján, Belén en portería, Vanessa Otelo, Isa García, son jugadoras de muchísima calidad que tienen un muy buen 1 para 1 y saben jugar muy bien en equipo, entonces hay que trabajar bien en defensa y luego salir al ataque y todas las que tengamos intentar que sean gol, porque si no nos pueden hacer mucho daño. Quizá Anita Luján un poquinho que move máis o equipo, que marca un pouco o ritmo. Yo pienso que en el Alcorcón Anita Luján es la jugadora que lleva el equipo y la jugadora clave para ellas. En que vos fixeron fincapé ao largo da semana Julio máis Lucas a hora de xogar contra elas? Pues que sobre todo tenemos que tener una muy buena defensa y en ataque tenemos que estar tranquilas y plantearlo desde nuestra portería y hacerles daño, sobre todo eso, en cuanto en una contra, en cuanto ellas se despisten un poquito, pues salir a la contra. Elas teñen 29 puntos, son 37 os que ten o Atlético. Quizás para elas este partido a última oportunidade para engancharse aí a pelea do título de Liga. Sí, bueno, a ver, según la plantilla que tienen sí que es un poco que te descoloca, ¿no? La posición en la que están, porque con una plantilla de tanta calidad que estén ahí quintas, pues... Pero bueno, yo pienso que es un partido clave tanto para ellas como para nosotras. Para ellas para seguir ahí arriba y para acercarse, y para nosotras para no descolgarnos del Futsi, que están por 3 puntos por encima nuestra, y del Alicante, igualados a puntos. Entonces es un partido clave para ambos equipos. Más saberedes o resultado, neste caso creo que o Futsi además está xugando actualmente, non? Creo que juega hoy a las 8:30. Bueno, como decías, o Alcorcón, un equipo chamado a estar arriba, un equipo que además levan uns cuantos anos esas tantas xogadoras internacionais xuntas.
unha mostra quizá do difícil que é a Liga Española. Un equipo con tanta calidad, ainda así faltoulle algo quizás para engancharse a Burela, a Futsio, a loita pola Liga nas últimas tempadas. Faltoulle quizá algo, ¿no? Sí, sobre todo este año que la Liga está muy igualada y que cualquier equipo te puede hacer daño. Entonces no nos podemos descuidar con ninguno, ya que a lo mejor viene uno de la zona de abajo y te quita los 3 puntos y te descuelgas. Entonces hay que siempre tener la máxima concentración y salir a por todas en cada partido. Quizá incluso fala dese mérito vos, non do Burela de estar aí sempre, ver equipos como Alcorcón que lles costas un pouquiño ver ese pasiño, non? Ese pasiño adiante. Sí, como tú dices, el nivel de la Liga Española es muy, muy alto. Bueno, chegades nun bon momento ao partido, son 2 victorias seguidas, olvidado totalmente ese traspé contra o Leganés, que foi, bueno, a vista dos partidos e como foi indo a cousa parece un accidente, non? Chegades ben. Sí, bueno, también tenemos que dejarlo un poquito de lado porque si nos paramos a pensar siempre en que se nos escaparon esos 3 puntos y eso, no vamos a mirar a los partidos que nos tocan. Entonces, cada semana es un mundo y en cada semana tenemos que estar centrada en el partido de esta semana. Bueno, é unha xogadora nova como Cami que xa debutou, como a biches? Con muy buenas sensaciones, es una jugadora muy fuerte atrás que nos va a dar soltura. Por ejemplo, Silene así puede tener más libertad para ir para arriba, para atacar, y es una jugadora que tiene calidad, mucha fuerza y que nos va a ayudar mucho seguro. Falábamos antes dese partido do Atlético de Madrid, como decíamos, contra o Soto del Real, pois ao largo deste programa vai xogar, ás 8:30 se enfrentaban, e tamén hai un partido do outro rival que está aí con vos, a Universidade de Alicante, complicado a priori contra Jimmy Roldán, pode ser unha oportunidade. Son 2 equipos tamén aí que están peleando por estar arriba y que tamén es clave para ambos equipos. De facer os deberes pode ser unha boa jornada, quizá. Sí. Bueno, esta semana, noutra orden de cousas, estou con adestramento caso 21, coa selección galega. Estades a preparar a fase previa do Campeonato de España, que se vai disputar en Redondela desde o 27 de xaneiro. Bueno, estás entrando habitualmente nas convocatorias para os adestramentos, supoño que con moitas ganas, moita ilusión de poder disfrutar esa fase previa. Sí, con mucha ilusión, muchas ganas. Para mí es una recompensa al trabajo de todo el año que hago con el Burela y nada, sería un orgullo poder seguir defendiendo la camiseta de Galicia. Cales son os rivales que vos esperan nesa fase previa? Nos tocó Navarra y la Comunidad Valenciana. Rivales potentes, algún favorito, como ves? Yo pienso que en este grupo el favorito a priori somos nosotras, pero bueno, todo puede pasar. Bueno, é o mismo formato que noutras categorías, non? 3 rivais, digamos un triangular, todos contra todos, é o equipo que máis puntos saque ou mellor se clasifique pasa a fase final, ¿no? Sí, solo el primero del grupo se clasifica para la fase final. Bueno, que xogadoras destacan pois nese combinado galego do que formas parte? Pues es una selección pues con mucha calidad, la verdad, que estamos bien unidas y bueno, yo destacaría a Carol del Pollo, que va con España, sub-17. También destaco a Antía, que juegan en el Ourense en Vialia. Yo pienso que son jugadoras que nos pueden aportar mucho. Bueno, cando saídes para Alcorcón, Judith, 6 horas de viaxe? Pienso que salimos el sábado a la tarde para llegar allí y descansar por la noche. Non é a viaxe máis longa da tempada, pero bueno, pero Oye, preguntar tamén a Elder agora que nestas fin de semana lles toca un odisea cruzar España prácticamente para xogar en Murcia. 1000 kilometriños. Cando saídes vos? Mañá, se me equivoco. Mañá as 9:30, sí. 9:30. Como se levan esas viaxes tan longas? Que se fai? Partida de pocha? Series? Series e a dormir pouco máis. Nas partes baixar, tomar o colacado. No vosso caso, Judith? Sí, cuando viajamos así a Murcia, a Barcelona, sí, también ver películas y dormir, porque se viaja por la noche. Y pues a Madrid, cuando viajas en el día, pues descansas, también juegas a las cartas, al parchís, ves pelis, pues hacerlo lo más ameno posible.
Supoño que tamén se fai grupo, non? Sí. Son momentos nos que... Sí. Bueno, Judith, pois moitas gracias por estar con nós, moita sorte nese partido contra o Alcorcón e tamén a ver se te podemos ver ca selección galega sub-21. Muchas gracias a vosotros. Imos falar agora con Elder dese partido, el Pozo Ciudad de Murcia Pescado Rubén. No caso do equipo masculino xogan o domingo ás 12:30 no pabellón José María Cajigal. Bueno, logo dese empate contra o Valdepeñas en Vista Alegre 3-3, pois o Pescado Rubén pois sigue, digamos, unha costa de xaneiro, non? Porque van de enfrentarse a ese Valdepeñas que é o terceiro clasificado e agora toca o cadro murciano que está empatado a 33 puntos co Barça B comandando esa segunda división, non? A clasificación da segunda división. O conxunto que prepara Josán González de momento estáse a demostrar intratable como local, máis dubitativo como visitante, pero na casa ganou 19 dos 21 puntos disputados diante da afección. Só cede un empate ante o Prone, así que, bueno, esperamos que se lle sigan dando mal os equipos lucenses. Bueno, Eder, que sabor de boca che deixou o partido contra o Valdepeñas? Pois un pouco amargo, non? Un empate que debe ser unha victoria, pero conformamos con empate entre comillas. Bueno, a nivel personal estiveches moi activo en varias facetas, forzando ese penalti do 1-1, xogando ben de espaldas a portería. Como foi? Como te encontras? Ben, porque agora coa baixa de Matamoros, pois teo que estar eu arriba, é verdade que é moi cómodo, sinto-me ben, a nivel personal moi ben tamén. E tamén xogando de frente, que asistiche a Renato nese gol, non? Imagino que ben, un partido no que te sentiche ben, non? Un partido bon temo calquera. Bueno, protagonismo, minutos, 6 goles levas esta temporada. Está a ser un poquinho a túa temporada do paso adiante? A túa mellor temporada ata agora? Pois a nivel personal a verdade que sí, porque teño máis minutos, máis protagonismo aos anos anteriores, este ano moi ben, sinto moi ben a nivel personal. Que che di un pouco, Juanma, para que mellores, para que progreses como xogador? Pois manter a azotea según el ben en línea, ser bon dentro do campo, pero ser o mellor fora do campo. Concentración logo, sí, non? concentración. Bueno, dese partido Valdepeñas tamén bo debut do outro compañeiro Héctor Albadalejo. Antes preguntaba a Judith por Cami. Que tal viches a Héctor, que vos pode aportar? Ben, é un xogador que xogou aquí na Liga Española fai anos, foi internacional, é un xogador con moita calidad, visión de xogo e, sobre todo, ten moita veteranía, que é a cousa que tamén fai nos falta. Sos un equipiño moi joven, moi novo, sí. Algúns xogadores veteranos, pero fundamentalmente sí. Relacionado con isto, con que ser un equipo novo, pódense vos dar ben, falando do vosso rival, mellor os equipos filiais que ao mellor outros equipos máis expertos, máis veteranos? Non sei como explicar. Non lle das importancia a esa data, non? Bueno, toca a saída. Hasta agora non foi un problema digamos, os partidos a domicilio. O equipo está a ser forte fora da casa. A verdade é que fora da casa sacamos máis puntos que na casa. Eso é positivo tamén. Quizá un poquinho a asignatura pendiente a asignatura pendiente que temos nós é sacar máis puntos agora na casa, ser máis fortes en Vista Alegre. Bueno, tedes a referencia do El Pozo Ciudad de Murcia, do partido de ida 3-0. Como foi ese partido? Contanos un pouco. Pois fixémolo ben, tuvemos a nosa línea, pero eso sí, o Pozo viña con baixas importantes, que dá xogadores que vai co primeiro equipo, pero bueno, eso non terá que ver, nós iremos ali a pola vitoria e ter os 3 puntos de volta. Supoño que nun filial marca moito eso, non? As convocatorias do primeiro equipo pues tende a ser irregular, pero a verdade que este equipo del Pozo Murcia está competindo de maravilla. Sí, a verdade, eso, eles teñen 6-7 xogadores que xa debutaron co primeiro equipo e teñen bons xogadores. Cales son un poquinho xogadores que marcan a pauta? No aspecto goleador, por exemplo, destaca Alex García, son 13 tantos, que además na Supercopa en verán pois xogou contra o Inter Movistar, marcou goles, moitos xogadores, o que decías, con minutos no primeiro equipo, e además nun equipo que non é un equipo da zona media ou da zona baixa da primeira división, senón un equipo dos grandes. Eles teñen, a ver, que che pode dicir eu que conozca, a Paniagua, xogador zurdo, moita calidad. Teñen a un que non sei como se chama, pero que agora non pode vir co filial porque xogou 10 partidos en primeira, non pode xogar en segunda. Piqueras, Cobarro. Sí, todos eses xogaron no primeiro equipo. Bueno, supoño que veríades xa
vídeos, scouting do rival, aparte desa referencia que tes da primeira volta, en que vos insisteu Juanma? Sobre todo na defensa, defender a ala de balón, presionalos e non deixar salir. Insistou bastante semana neste, traballamos moito en defensa. Onde pode estar un poquinho a clave aí, aparte deso, supoño que en ser moi sólidos atrás, non? Aparte de estar moi ben en defensa, pois meter máis golas que eles. Sí, porque a verdade que os números do Pozo Murcia na casa asustan, non? Moitísimos goles a favor, moitos menos en contra, que fora da casa sí que encaixan bastante. Na casa é moi difícil marcarlles. É un único empate, o resto todo victorias. Pois nós vamos pola victoria. Vamos romper as estadísticas. Vamos romper as rachas deles. Bueno, Éder, pois moitas gracias por estar con nos en Xogo Bonito. Moitas gracias a vos. Seguir marcando goles, seguir aportando cousas ao equipo e a ver se llevas os 3 puntos de Murcia. Imos seguir falando agora de fútbol sala. Imos falar do Onde Sempre Xove, o filial do Pescado Rubén, que volve á competición despois de un mes sen competir. Ese parón da Liga en segunda división, pois ten estas cousas a veces. O Pozo Murcia, perdón, o Onde Sempre Xove vai xugar contra o Pechacancelas da categoría, que é o Arroyo. 7 puntos leva o equipo vallisoletano. A priori, pois, un partido asequible para o conxunto que destra Javier Pardeiro, que conta con 17 puntos, 10 máis que os vallisoletanos, pero bueno, pode ser un partido trampa, e de outras cousas pois falamos con Javier Pardeiro hai un minutiño. Javier Pardeiro, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, boas tardes. Bueno, volve a Liga despois de máis dun mes sin competir, unha situación un poquinho extraña, non sei se nos moitos anos que levas adestrando pois te encontrabas nunha situación parecida. Como se preparan este tipo de partidos? Xa vivín moitas destas, vivín prácticamente sin descanso, vivín moitísimos descansos, vivín paros extraños de xogarse 2 jornadas, xogarse unha e volver a empezar, rarísimo todo, pero bueno, un parón largo. Entón hai que buscar o lado positivo. O lado positivo é que podemos descansar, recuperar xogadores lesionados, pero é todo o contrario, porque sabíamos que Antón por unha tendinitis forte, unha recaída, bueno, da súa antiga lesión de ligamento cruzado, pois dalle relativamente problemas. Entón, pois ahora unha tendinitis bastante aguda fai que non estea con nós. Bruno de Noi sigue con auténtica mala sorte, porque, bueno, caiu un xogador xa fai tempo dun equipo contrario e fracturou aí unha pequena falange dun tobillo. Bueno, son cosas que nos están pasando, e sobre todo ahora Javi, pois tamén o noso porteiro que sufre tamén da rodilla operada ano pasado. Son cosas que van pasando, fortuitas, pero que sempre nos están pasando a nosotros últimamente. Pero estamos adestrando con moitísimas ganas, con moitísima dedicación. Estamos moito mellor do que parecía, ou do que a mí me parecía por este período navideño. E, bueno, afrontar este partido que para nós é un partido importante, pero para o equipo contrario é un partido vital, non? Ata que punto pode condicionar esa falta de ritmo, falta de competición o partido? Cando levamos unha dinámica boa, porque fomos capaces de empatar en Esteo merecendo moitísimo máis, fomos capaces de ganar e golear ao Veramente na nosa casa. A nosotros o que nos interesaba é seguir con ese ritmo de Liga, non? Interrompeuse polo parón, pero sabíamos que era así, non nos podemos queixar. E agora vamos a ver como podemos responder contra este tipo de equipos, non? É dicir, nosotros teníamos unha moi boa línea, teníamos ritmo de competición, e agora pues cortósenos un pouco. Supoño que os demais equipos tamén. Digo isto porque para nós igual se nos nota algo máis, pois nosotros estábamos nunha línea moi boa, ascendente con respecto a outros equipos, e isto pois igual pode beneficiar aos equipos contrarios, pero bueno, en líneas xerais creo que vamos a retomar rapidamente o ritmo de competición. Temos partidos agora na casa que teríamos que sacar adiante, si somos capaces de traballar ao 100%, e veremos a ver que pode pasar nos seguintes, non? E falabas de que o rival está moi necesitado, o Arroyo Pechacancelas da categoría, por todo isto que vimos falando, por la falta de ritmo, por esa situación peculiar do rival que necesita puntos, pode ser un deses partidos que catalogamos como partido trampa? Sí, sobre todo
Pero temos que meternos na nosa cabeciña que o partido de trampa temos que deixar atrás, é dicir, non podemos escudarnos neso, ni partido de trampa, ni nada, sino que para un partido sabemos que poden pasar este tipo de cousas e cando se avanzan con moita antelación non poden ser trampas, porque sabes que cando hai unha trampa pasada no camiño, pues, tens que poñer todos os medios para intentar solventala, no? Sabemos que este tipo de partidos poden ser así, entón temos que dar o 100%, é dicir, igual, o contrario non ven, ten un fútbol sala un pouco anárquico, un fútbol sala diferente ao que podes esperar cada túa destras, entón temos que prepararnos para todo ese tipo de cousas. Entón este partido, despois de volta de vacacións, o máis importante para nós é gañar, independentemente de que queremos, é evidente, facer un bon fútbol sala, agradar a xente, que é o noso objetivo, pero bueno, o máis importante neste partido a volta de vacacións é conseguir os 3 puntos. O Arroio o Pechacancelas, como decíamos, falabas que é un equipo un pouquiño anárquico. Cales son as súas características a nivel colectivo, a nivel individual? Bueno, referencias que temos é que cando fomos ali, é dicir, hai equipos que están abaixo, pero bueno, sorprendeu xa equipos da zona alta e foi conseguindo, últimamente, pois, estaba conseguindo algún empate, poñendo as cousas moi difíciles, incluso gañando ya Zarraste Escoitado cando iba terceiro clasificado. É un equipo que anticipa moitísimo, que é moi agresivo, que defende media pista, pero non deixa prácticamente ningún segundo para que controles, para que xogues, para que leves o ritmo de partido. Entón, un equipo que vai arriesgarlo demasiado, que intenta anticipar, que moitas veces cando pensas que é unha defensa a que practican en zonal, pois defenden individual, hai os xogadores que poden estar defendendo individual algún en zona, entonces eso pode complicar, no? Pero nós o que temos que facer é traballar moi ben, sobre todo desde o punto de vista defensivo, non permitir ningún contraataque, e a hora de ter a pelota, pois manexala con moitísimo criterio, finalizar as xogadas para que eles non se podan aproveitar desos erros nosos, non? Como comentabas antes tamén, pois o Xove acabou a primeira volta en liña ascendente, clara liña ascendente. Que obxectivos os marcades un pouquiño para a segunda volta? Os nosos obxectivos sempre son claros, cando non sempre os tuvamos moi claros, cando pasamos momentos difíciles por moitísimas cousas, seguimos tendo os obxectivos moi claros, cando estamos nunha zona máis cómoda, seguimos tendo claros, e aínda que estuveramos nunha zona privilexiada, pois teríamos máis claros aínda, non? O noso objetivo é a salvación, e ir pouco a pouco dando pasos para afianzarse na categoría, para ir intentando pois consolidar un pouco máis o equipo, e que seña un equipo que, bueno, que fai nada, éramos un equipo novel na categoría, que despegaba bon fútbol sala, que por veces tuteábamos os equipos grandes. Agora pois xa damos un paso, somos capaces de ganar de algún equipo grande, facemos un bastión na nosa casa, pero o seguinte paso ser máis regulares, é dicir, este ano alternamos partidos moi bons, como Zamora, como en Valladolid, partidos que fizemos grandes partidos na nosa casa, contra Zarraste Cuñados, contra Benavente, e alternamos outro tipo de partidos, por exemplo, como Leis na casa, que foi o noso peor partido, non? Entón temos que ser, nesta segunda volta, a ver se somos capaces de ser un pouco máis regulares, e sobre todo, o que pedimos é que nos respeten un pelín as lesións, e que os xogadores poidan conxugar a súa vida laboral coa súa vida deportiva, e así pois poderemos dar pasos hacia adiante, non? Bueno, Javier, pois moitas gracias por estar con nós en Xogo Bonito, que se cumpran eses desexos. Moitas gracias a vos, para nós é un placer estar con vos. Pois acabamos o bloque de fútbol sala falando un par de novas de fútbol sala de base. Tres alevis do Pescado Rubén, Rafa Cancelo, Iago Ares e David Gómez adestraron esta semana coa selección galega, así como Sofía coa sub-17 feminina. Recordar que a sub-17 feminina pois vai disputar o campeonato de España da categoría na Mariña en febreiro. Burela estará pois entre as sedes, Vista Alegre pois será a sede dos partidos de semifinais e a final, e tamén dos partidos da fase previa de Galicia. Imos agora con baloncesto, repasar os resultados do Club Baloncesto Burela da pasada fin de semana. En segunda división cadete masculina, o Club Baloncesto Burela perdeu contra o líder, o Estudiantes 02, 41-84. Os cadetes bureleses non puideron co líder da categoría, que se mantén invicto. Así as cousas, pois os cadetes bureleses levan unha tarxeta de 5 vitorias e 2 derrotas. Toca repetir este mesmo enfrentamento, só que en Lugo nesta fin de semana.
En infantil femenino, na segunda categoría, o Club Baloncesto Burela 2004 segue na cabeza da táboa, contando os partidos por victorias, despois de gañar en Sarria por 13-64. As xogadoras de segundo ano, o Burela 2005 caeu nun igualado encontro na pista do Cidade de Lugo 54-51. As rapazas de segundo ano teñen unha tarxeta de 3 victorias e 3 derrotas por agora. En preinfantil masculina, os bureleses cederon diante do potente Básquet Coruña, o segundo clasificado do Grupo Norte, por 46-64. Así as cousas, os preinfantís teñen 4 victorias e 8 derrotas como balanzo. En categoría mini non houbo partidos, o cadro masculino de Segunda Norte descansou e o feminino adiou o seu duelo contra o Cidade de Lugo. Ambos seguen á fronte dos seus grupos sen acumular unha só derrota. Rematamos con fútbol. Recordarvos, xa falamos con Abel Olún sobre ese partido de segunda autonómica, Sociedade Deportiva Burela Pol, o cuarto clasificado o quinto mídense na Marosa o domingo ás 4 da tarde, con un punto de diferencia entre ambos a favor do Burela, así que xa sabedes, un partido moi emocionante. Está en xogo pois o ascenso de categoría, esa categoría, esa primeira autonómica que quere recuperar a ese de Burela. Comeza tamén esta fin de semana, falando de fútbol, a fase final do provincial para os infantís e os xuvenís do Porto de Burela. Ambos arrincan a domicilio. Os discípulos de Javi Ruiz, os máis pequenos, farán no Cenvedo contra a ese de Viveiro. Será o sábado ás 12:30, mentres que ás 4:30 tamén o sábado pois será a quenda dos pupilos de Oque, neste caso nos Chacotes, fronte ao Palas de Rei. E con isto rematamos por hoxe Xogo Bonito. Moitas gracias a todos por seguirnos, por estar aí. Emprazamos a escoitarnos de novo o luns. Falaremos deses partidos, do Alcorcón Burela, tamén do El Pozo e Cidade de Murcia Burela e de máis cousas na xornada. E invitamos-vos a que sigades aquí en Radio Burela. Veñen Pepe Peinó agora e os seus invitados, como sempre, pois a ter os máis interesantes debates. De novo, moitas gracias por estar aí. Ata luns. Radio Burela 107.7 FM.